Bueno, amigos do antigo reino de Galicia. Hola, benvidas e benvidos. Somos Atanasio E Teodoro, con todas e todos vos. E no presente capítulo ímonos desplazar unha vez máis ata Santiago de Compostela. Como non? Un clásico xa. Un clásico. Concretamente ao lugar onde no futuro estará a Praza do Obradoiro. E neste momento estás a construir a Catedral Románica durante o mandato de Xelmírez. Así que fagamos unha viaxe espazo-temporal e veñamos concreto a 1122. Nese momento están a construir a nave central da catedral e por fora xa temos o que a día de hoxe coñecemos como as fachadas de praterías e a cibechería. Que bonitas son, por certo. Son moi bonitas. Son moi bonitas. A mí nunca sei cando preguntan que che gusta máis, praterías ou a cibechería? E eu non sei que dicir. Praterías ten un encanto especial. E que depende tamén, se chove ou non chove. Porque te das onda de cara de praterías. Teodoro, ven acó. Ven, Teodoro, ven. Que pasa, Atanasio? Contame. Canta. Iso todo que sabes, canta algo máis. Canto? Que si, canta, que cantes. Pero que canto? Pois que sei, un canto calquera. O Salve Regina, por exemplo, que un hit parei. Pero... canto. O Salve Regina, se cho dixen. Sí, pero canto. Do Salve Regina, canto. Pois non sei, Teodoro. Un anaco grande, xa acabamos co conto. Sí, canto antes. Veña, dalle. Canto. Que lle veas para diante, canta, veña, dalle, Teodoro, Salve Regina, arranca. Salve Regina, Mater misericordia, Para, Teodoro, para. Xa che dixen, Atanasio, que cantar non é o meu. Oh, xa vexo, menos mal que non chovera. Daquela, ben querido Atanasio, por que me dis que cante? Porque a nosa oportunidade, Teodoro, porque na catedral está buscando xente para cantar. Na catedral, di. Si, home, si, pero se aínda está en obras. Pero dis que rematan este ano, Teodoro. 50 anos levan. Case. Dende o ano 1075 que comezaron, bota contas. Precisamente desde 1075 levan 47 anos dándolle arreo. Non tanto. Lembra o que aconteceu no ano 1088. Oh, que ano! Aquela lea entre Afonso VI e o Bispo Páez bueno, xa sabes que a cousa estivo moi parada. Si, foi aquel ano un ano tremendo. Votaron o Bispo Páez. Despois morreu o mestre Bernardo o Vello. E o mestre Estevo non entrou ata o 1094. Pero este ano con Xelmírez diz que lle están dando arreo, que le está metendo presa e que nun ano xa rematan. Nun ano? Sí. Xa sabes como son esto das promesas electorais. Un ano. Mira, se din un ano, vai ser mínimo un século. Non sei, Teodoro, pero eu creo que se non van rematar nun ano, para que están buscando xente para cantar, Si, home, si, pero xa te digo, eu para cantar non sei, non valgo. Tranquilo, Teodoro, ti déixame a min que eu teño ouvido, teño bastante ouvido. Ti guíate por min. Ti controlas de música? Eu teño varios cursos de solfeo a distancia. Pero digo eu, controlas de canto gregoriano ou de reggaetón? Mater misericordiae. lacrimarum vale.
Pois hai que recoñecer que non está nada mal. Ves, che dixen eu, Teodoro, que eu teño moi bo ouvido de criterio musical. Ti pensas que así atoparemos traballo? Pois claro que sí, como non imos atopar traballo? Cando escoite isto, Bispo Xelmírez, vai parecer música celestial, digo cho eu. Tenemos que poñerlle un nome ao noso dúo, non? Iso sí que é verdade, habría que pensar eu. un nome, que sei. Xa teño. Que? De Beatos. Que che parece? Sí, pode No, mellor aínda. A caridade de Cristo. pero un pouco longo, non che parece? Sí, un pouco longo, sí. ¿No? Podemos deixalo nas iniciais, se che parece. A, C, D, C. C. Encántame. Pareceme fantástico, un nome precioso. E logo, Gústame. podemos ir de xira, que se lle por todas as igrexas. Que- Igrexans Tour. Quen nos verá, Seguro que entramos no catálogo de Leito. Seremos famosos en todo o mundo. Sí, Imos sí. ir a todas as romerías, verbenas, foliadas. Veña, que colobillo. Di que sí. Mira, Que? aí vai Xelmírez. Vai alguén da él. Veña, vai ti. No, imos os dous, non? Non, vai ti, Teodoro. Que lle digo? Ti non lle digas nada, ti cántalle, Teodoro, cántalle. Que te vas Estás- ter que dicir? Estás seguro, Atanasio? Non faremos o ridículo? Déixate de dialéctica e vai onde él e cántalle, xa verás como lle parece música celestial, dalle, Teodoro. Veña, perde vergonza. Bispo Xelmírez. Aí vai. Salve, Regina. Atanasio, Teodoro, que bo que teñas tan bo oído. gustoulle a Xelmírez, a que sí? Gustoulle? Coñece perfectamente os gustos de Xelmírez. Non paraba de rir. De rir. Sí, de rir. E logo, Porque o que andan buscando na catedral é xente para cantear pedra. arre, carai, buscan recanteiros. Buscan Recanteiras. Buscan recanteiros, non, buscan canteiros, Ah. canteiros e canteiras para traballar a pedra. Eu ali cantando e a sabe Regina. Oh, Que ridículo, por Dios, que non te ridículo. preocupes, non pasa nada, Teodoro, tranquilo. Que isto podemos encauzar de outro xeito, Teodoro, non se hai que desanimar. Eso estaba pensando eu. Digo eu, porque xa temos os piares, xa os temos. Ahora que temos o dúo formado e que xa temos un videoclip, podemos Sí. intentar meternos un poquinho no mercado musical galego. Eu penso que sí, poderíamos ser o que sí. Ir tocar ás festas, ás romerías, Xa, polas pero que parroquias. temos contactos aí. Pero se terá creo que falar na Ganica, pois onde será eso? A das festas leva a outro Dentro sector, do sector, que O Xacobeo. O Xacobeo. Existe xa o Xacobeo. Sí, e podemos pedir unha subvención, porque a fin de contas a nosa música creo que é local pero internacional. Claro, porque isto pode ser levar a calquera lado. Mira, é por aí.